Bueno, imos aprender agora a traballar coa ferramenta de acotación de QCAD. Para iso teño aquí aberto un exemplo dunhas vistas dunha peza que vou acotar a continuación. A ferramenta acotar a temos aquí xa un menú, sinalo e imos empezar por cota aliñada. É a máis sinxela e a que máis frecuentemente imos empregar. Voulle dar a forzar a grade para que xa se me mova nestas unidades e mirade como fago. É ben sinxelo. Selecciono a arista que quero acotar, pincho nun extremo, pincho noutro, me alonxo para ver a que distancia quero acota e cando teña decidido volvo a pinchar con botón esquerdo. Con iso vou facendo todas as cotas necesarias, dunha en unha hasta acabar. Eu con estas penso que xa está perfectamente definida a miña peza, pero pensade que QCAD non me vai avisar cando me falta unha, nin me vai dicir que puxen unha de máis. Como aquela xa quedou, imos pasar a esta que é un pouquiño máis complicada. Vamos facer, por exemplo, a cota deste ángulo. Cota aliñada de un extremo a outro, unha vez máis, e vede como xa me dibuxa coa inclinación apropiada. E agora, por exemplo, acotar, decir, a medida deste ángulo. Para iso, acotar angular, me pide que seleccione a primeira liña que forma o ángulo e a segunda liña que forma o ángulo. E xa teño aí a cota angular que eu buscaba. Agora, se quero acotar tamén esta circunferencia, este círculo, pois xa me vou a acotar radial, selecciono a circunferencia e pincho coa inclinación apropiada, ou ben, se prefiro, en vez de facer unha cota radial, podo facer tamén unha cota con diámetro. Acotar diámetro, selecciono a circunferencia, elixo a inclinación e pincho. Agora aquí o que me quedaría sería acotar as distancias do centro deste círculo aos extremos ou a algún punto de referencia que me valga. Para iso, acotar aliñado e emprego os seus eixos de simetría respecto a un lado paralelo para situar unha cota e podería facer o mesmo en vertical, desde o seu eixo de simetría hasta a cota que eu crea apropiada. Recordade, todo isto que fixen non ten por que estar ben. Vos tedes que saber xa as cotas, cales son as súas normas de acotación, iso é o que aprendemos na clase, e o QCAD simplemente nos aforra o traballo de delinealas e de medir algunhas distancias probablemente. En canto xa acabades de ver isto, vos tedes que irvos a abrir o vosso exemplo exercicio 9.1 e empezar a facer esas cotas. Recordade traballar na capa de alumno e veredes como cando empecedes a aliñar vos fai as cotas en azul, porque as capas temos definidas as propiedades da capa de cotas na que vos traballades de alumno para que se vexa en azul e se distingan ben o que facedes, non vos asustedes. Bueno, ale, a darlle duro.